Historia, etnografía, patrimonio, natureza e tradición artesanal son protagonistas dos obradoiros e plans con corazón, dúas propostas da Mancomunidade de Municipios da Mariña que apoia a Deputación de Lugo. A presentación tiña lugar nun dos espazos a descubrir en Trabada o taller da artesá Lucía Catuxo, na coñecida como Casa do Cura en Vila Fernando. Estos dous plans, proxectos que presentamos hoxe, pois se van a estender dende o 25 de agosto, que será cando dea comezo Obradoiros con Corazón, ata o 12 de outubro, que será cando remate Plans con Corazón. Ofreceránse un total de 25 actividades, un total de 400 prazas, que están abertas a propostas singulares, iniciativas que están artelladas dende a Mancomunidade no marco, como dixen, desos convenios de colaboración coa Axencia de Turismo de Galicia e a Deputación de Lugo. Xunto de Trabada, nos segundos Obradoiros con Corazón, participarán talleres de Ribadeo, Ourol, Mondoñedo e Viveiro, 9 en total, que se poderán visitar na semana do 25 ao 30 de agosto. Mentres, a sexta edición da Mariña Plans con Corazón convida a coñecer 16 rutas e visitas con guías oficiais polos 16 concellos mariñaos do 5 de setembro ao 12 de outubro. Inclúe actividades de ecoturismo e observación de aves. Dende a Mancomunidade, nos últimos anos tense posto en valor estes dous ámbitos e, desde logo, descubrimos que a Mariña é un lugar tamén excepcional para estas dúas cuestións, non? Para o turismo xeolóxico e para a observación de aves, o que nos sitúa aínda en mellor lugar para a práctica do ecoturismo e así atraer tamén eses fluxos que, ademais, nos permiten abrir a tempada de visitantes. Unha aposta polo turismo sostible e creativo que ampara a Deputación de Lugo e defendeu con entusiasmo a deputada e alcaldesa de Burela, Carmela López. Que ese ecoturismo do que falamos trai moitísimo traballo detrás e son estes proxectos, como dicía, non tanto a presidenta como a vicepresidenta, eses proxectos con corazón que fan que entre os 16 concellos pois nos unamos, que se poña en valor o que ten cada un deles para poder coñecelo e non somente polos visitantes, insisto, sino polos propios veciños e veciñas da comarca. Uns anfitrións que nos achegarán o mellor da Mariña de Lugo dende as zonas costeiras ás de montaña.